3 mulleres que eran mestras e 3 homes. A Asociación Cultural Amigos do Folión ten prevista para este sábado unha asemblea ordinaria na que tratarán asuntos económicos, balance de socios e afrontarán a nova quenda de actividades a desenvolver neste 2018. A reunión será o sábado 3 de marzo ás 5 da tarde no Telecentro de Chantada. A directiva quere que participen a meirande parte dos socios debido a que se tratarán asuntos de interese e pretenden contar con maior consenso posible de cara a todo o relacionado cun evento cultural que implica dun xeito ou outro a todo o pobo de Chantada. Este é o Folión. Seguir aí, o objetivo, cada partido que temos que xogar é ganalo. E despois saber onde nos leva eso, evidentemente vai ser difícil ganalos todos, pero bueno, o noso objetivo é ese, o meu objetivo como entrenador, que a veces salimos a xogar un partido de 2 xogadores, por suposto, é ganar sempre. Agora mesmo están quintos a 5 puntos dos postos de ascenso e a un do cuarto, e esta fin de semana poden sumar dobre e xa se meterían de cheo na pelexa polos postos de cabeza. Xogamos o sábado contra o BCRA e o domingo xogamos o partido aplazado contra o Chantada B. Entón, pois, é un fin de semana que poden ser 6 puntos que nos metería cheo na loita, ou en caso de non sacar resultados positivos, pois deixaríanos xa así que xa un pouco descolgados, aínda quedan puntos en xogo, pero bueno, xa sería un pouco máis complicado acabar entre os primeiros. Bueno, eses 2 partidos a fin de semana é algo moi intenso, estadelo preparando especialmente. Sábado e domingo... A ver, avisáronos a semana pasada, nós non contábamos con ter 2 partidos no mesmo fin de semana porque, como xa dixen varias veces, somos unha plantilla corta e xogar 2 partidos no mesmo fin de semana pois non é unha cosa que nos beneficie, pero bueno, nós o primeiro é o partido do BCRA, que son tan importantes uns puntos como os outros, sin facer nada especial, a verdad, seguir entrenando como sempre, seguir reforzando a nosa identidade de xogo e xa te digo, sin facer nada especial con respecto a estes partidos. Si, o viernes entrenaremos un pouco máis suave polo tema de ter 2 partidos o fin de semana, pero nada especial. Entón o domingo vai ser un derbi casi completo, claro, porque se reanuda cantos minutos xogades? Salvo os primeiros 15 minutos é todo partido, o sea que prácticamente é un partido completo. Bueno, con ganas de derbi. Sí, claro, pero xa digo, nós preferíamos que fose cando habíamos acordado, cando habíamos pactado co Chantada, que era en Semana Santa para estar máis cansados. 2 partidos o mesmo fin de semana neste campo, que é un campo duro que deixa bastante tocado aos xogadores sin darlles apenas descanso, porque tampouco temos unha plantilla larga como para poder facer moitas rotacións, pois seguramente que as pernas dos xogadores vayan a notar, pero bueno, teremos que, así como acertou, temos que xogalo, que a ilusión, por suposto, de ganar os 2, que a ilusión é que a intención de ganar os 2 partidos.